O Club Deportivo Boiro anuncia o dianteiro Diego Sila. O senegalés procede do Arosa para reforzar o ataque do conxunto boirense. O Club Deportivo Boiro vende presentar a Diego Sila, novo dianteiro para o vindeiro curso. Sila cruza así a ría e cambia o Arosa polo equipo de Barraña. Trátase dun gran reforzo para o Boiro, que somos xogador con ampla experiencia na categoría e con pasado nos filiais de equipos como Coruxo ou Arienteiro. Así o define o presidente do club. Un xogador que desenvolvese na posición de delantero centro, un xogador de 32 anos, natural de Dakar, Senegal, con máis de 12 anos vivindo aquí xa na nosa terra, en Galicia, con experiencia en diversos equipos, tanto de segunda red como de terceira división. Estas últimas tres campañas xogou nas no Arousa, anteriormente tuvo a sorte de debutar en segunda B co Coruxo e para logo fichar no Arenteiro e volver outra vez a Vila García, donde, insisto, volveu a xogar estas tres últimas tempadas. Con esta incorporación queda pechada a plantilla dos boirenses a expensa de algunha posible fichaxe no mercado de decembro. Ca presentación de Sila damos por cerrada a priori a plantilla desta tempada 24-25, a non ser que no mercado de decembro pois teñamos que pensar en incorporar algún outro xogador, pero con estas 21 licencias que temos cerradas damos por, insisto, pechada a plantilla da temporada 24-25.